O Noia perde a Estela, do líder da Preferente ao perder pola mínima ante As Pontes. O Boiro impúsose a Betanzos para recortar distancias entre eles e a Unión segue loitando pola permanencia ao gañar ao Fisterra. A Semana Santa tamén estivo chea de fútbol. A Preferente contou con varios pratos fortes nestes días nos que os equipos da comarca tiveron resultados dispares. O Noia non se puido facer cos tres puntos ante un combativo as Pontes, que se levou a vitoria. O Boiro recuperou boas sensacións ao vencer o Betanzos e a curtar distancias con eles e a Unión sumou un novo triunfo tras gañar o Fisterra. O Noia visitou o campo das Pontes, onde se atopou cun combativo conxunto local. Os ponteses están loitando pola permanencia na categoría polo que realizaron un partido moi serio para gañar unha vida extra na primeira parte imperou a igualdade, polo que se consumiron os primeiros 45 minutos sen cambios no marcador. Foi tras a volta dos vestiarios cando as pontes fixo o primeiro e único tanto do encontro que se viu electrónico no minuto 47. Os de Iván Carril gozaron de ocasións para facer o empate, pero non conseguiron bater a portería local. Dura derrota do Noia nunha xornada clave xa que o líder do grupo norte da preferente, a venceu no seu encontro e xa vantaxe os noieses segundos en cinco puntos. O que recuperou sensacións foi o Boiro, que xa encadea tres vitorias seguidas. A última foi ante o Betanzos, terceiro clasificado, polo que os boirenses poñense a tiro de pedra do conxunto betanceiro. No encontro no que o cuarto e o terceiro clasificado vironse as caras nesta 31ª xornada, o Betanzos chegaba a Barraña encadeando nove vitorias seguidas, xeira que romperon os boirenses. Apenas esogaran xogaran 11 minutos de partido cando Grego Santorum adiantou os locais ao mandar ao fondo das mallas un disparo axustado. Gol que impulsou os xogadores dirixidos por Anxo Casal de Rei. O Boiro seguía trenzando xogadas de perigo ata que o colexiado pitou penalti ao seu favor tras unhas mans na área visitante. E Pedro Veda, máximo goleador do Grupo Norte, ampliou o seu casilleiro ao converter o penalti no 29. O paso polos vestiarios despertou o Betanzos, pero vou facer de Mario Barreiro baixo paus impediu aos visitantes a curtar distancias. 2 a 0 final e tres puntos claves que suma o Boiro, que se coloca a tres do Betanzos. E Unión segue no seu empeño de loitar por manter a categoría a pesar da dificultade da empresa. Os vermellos que perderon na anterior xornada ante órdenes saíron a pola vitoria no Arasolís, o Estadio do Fisterra. Sen embargo, tardaron en meterse no encontro e só espabilaron tras unha gran ocasión local que se perdeu por moi pouco. Os de asados golpearon primeiro no 16, co tanto anotado por Néstor Rodríguez e antes do descanso no 42, Javier Pouso puxo o 0 a 2. O tempo de lecer a unión para coller máis impulso e no 47 Isma Cerqueiras ampliou a vantaxe. No 67, os locais reduciron as diferenzas, pero nos últimos compases, no 82, Mauro Castaño volveu a bater a portería do Fisterra para poñer o definitivo 1 a 4. Vitoria gridoce para os dasados, xa que as pontes tamén gañou, polo que a distancia entre a unión e a permanencia marcada polos ponteses é de 5 puntos.